eu non estou entendendo nada do que está pasando aquí. Galloso, tú acordaste de que vivir nun piso, non? Sí, pero hoxe é o día de San Antón, querida Nusca. Ben, un aplauso para Nusca Chou. Mira que cousa máis maravillosa, por favor. Estamos falando baixo porque Pero moi ben se portan. Ai, a mí non me acerques o pico, As pitas estaban dormindo. Entón pedimoslle permiso. Dice, non vos importa un momentiño nada máis, porque como é o día de Santo Antón Abade, igual é pariente de que é patrón dos animales, non? O director do programa chamase Abad. Ah, sí? Sí, e San Antón tamén é Abad. Son curmáns? Entón son curmáns. Son curmáns. Bueno, como é o día dos animais... É festa en Berín, O San Antón. Festa en Berín. Sí, festa moita en Berín. festa houve hoxe ali. Bueno, pois Sí. Queríamos ter dúas galiñas aquí, bueno, teríamos ter máis cousas. Pero bueno, que simbolizaran a todos os animais que tanto queremos aquí na nosa terra. Ai, sí. E a mí encantan máis galiñas. E vámonos a poñer no galiñeiro. Sí, a ver se vos van cagar encima. No, igual, que fagan o que queiran. Son animales de costumbres. Pero e a estas horas dormen. E a estas horas dirán, que está pasando? Pois me veo encima. Agora dentro dun momentiño vai estar aquí Rafa, o dono das galiñas. Verás ti que explotación ten máis curiosa. Ai, vale. Xa nos van a contar. Bueno, veña, ten unha maravilla. E podedes ver o programa o tempo que queirades. A ver se non nos escapan pa aí, Ponte a túa aí. Ti tes galiñas, no... Teño, eu teño as miñas galiñas tamén no meu galiñeiro. Non teño destas, ves? Destas sí que non teño, desta clase de mos. Non me mancharon, non? Teño... Vale, se me manchan, fago o que queiran. A culpa é miña por cullerlas, elas fago o que queiran. Bueno, un aplauso para Nusca Chousa. Boa noite, Nusca. Ela é unha muller... Vamos ir por aquí. É unha muller que ten unha granxa, tes unha horta. Non teño unha granxa, teño unha horta moi bonita. Todos estes ovos son das miñas churriñas. Ves, estes churras alá, non? Sí, teño churras, teño 10 galiñas. É unha quica. É unha quica. Maravillosas. Oye, unha cousa antes de empezar. Estes días eu estaba moi preocupado coa xente que ten plantacións, hortas, porque co frío que vai teñen que estar disgustadísimos porque queimouse todo, non? Porque as noites de xiada hai poucas plantas que soporten a xiada. Pero ti dixesme que hai mantas para... Sí, como que hai manta? Hai unha tela, unha manta térmica que é para cubrir os cultivos e así podemos cultivar durante todo o ano. Que dices? A ver. Non me digas... Espera, párame aquí. Espera, necesito tempo. Non sigas máis. Trouxeche a manta? Sí, trouxen para enseñar, porque senón... Pois, agarda. Para tapar a horta, unha manta. Sí, unha mantiña térmica. Vale tamén para os balcóns da casa, para os que tamén é para cubrir os frutales, é para todo. Non se movan dai. É maravilloso, maravilloso. Pero antes temos que pedir aí unha cousa a xente que nos está vendo na casa. Como estábamos dicindo que estábamos celebrando o Día do Animal, o San Antón, pois primeiro queremos ver fotos vosas cos vosos animais. Poden ser como estes que collestes vos no colo, poden ser cualquiera tipo de animal. E as chamadas que queremos que nos fagades hoxe son para precisamente, xa que temos aquí unha experta en horta, pois para facer consultas sobre horta. Se tedes tamén unha consulta sobre pitas, tamén a resolvemos, non? Tamén, non? Bueno, será que entre eu e máis vos que non seamos capaces de resolver. Bueno, entre gallos e eu, non creo que faga horta. Non, eu a horta, é un tipo, traballo moi ben a horta, do supermercado, é donde... Porque a min ela díxome, dice, eu teño unha horta operativa os 365 días o ano. E non minto. É dicir, ti podes coller... Sí, os 365 todos os días do ano como da miña horta. É todo gracias a manta. Non sabíamos nosos segredos. Non será a manta, será... Non, sabes que pasa? Que na miña zona, a ver, eu ronco de chea, digo así, porque na miña zona non hai esas heladas. Como vivo na beira do mar, ca beira da ría, un cachiño da Arousa e un cachiño de mar aberto, pois non hai heladas, pero para quen teña heladas teño solución. Vale, pois iso é o que queremos saber. Gustoume isto que... Porque pola miña terra hai moita xeada, entón eu quero saber como... Deberín, imagínate. O que pasa que, claro, moitas veces a xente di, bueno, non vou a plantar nada porque como xía, pois tal, é como se fora unha excusa. Correcto, vale. Ti vai dar solución esta noite. Non vale, vou dar solución. Gustoume moito eso de ronco de chea. Ronco de chea. Ronco de chea. Nós tamén roncamos de cheos por ter a Nusca Chousa esta noite e moita alegría que vamos ter hoxe por aquí. Bueno, envíennos, atención, queríamos fotos de animais, como ustedes. Fotos con animais, con vos. San Antón. E despois, pois, chamadas para facerlle consultas e que a Nusca, a nosa experta en hortas. Moi ben, veña, vamos ir pola manta para tapar a horta. Unha manta para cubrir a horta.
Ás 10 menos cuarto, veña, vamos alá. Venga.